Imos falar de rock and roll, ou polo menos de as perspectivas que temos de disfrutar de rock ou de música pois a fin en directo esta fin de semana na comarca, que me parece que non son moitas, pero non o vai contar mellor o noso guía en este ámbito musical, como todas as semanas aquí na terraza de Radio Culleredo. Falamos no nome do rock and roll con pois unha dos nosos guías espirituais que é Fernando San Pedro. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Pois sí, esta fin de semana imos dar unha tregua, non? Entre tanta cicloxénese, tormenta, bueno, eu xa non sei o que é, o tempo, nunha palabra. Efectivamente. Pois agora para terminar xaneiro, pois non hai aí unha gran oferta, bueno, oferta grande sempre hai, gran non, pero grande sí. Bueno, non confundir, O sea que pode haber moita cantidad, pero mellor non tanta calidad, non? Claro, a ver, sempre falando según o noso gusto e disgusto. Que non quere decir que sea verdad, pero casi. Bueno, o que buscamos aquí, segundo o noso punto de vista, evidentemente, como decía Clint Eastwood, as opinións son como, bueno, como que son, cada un ten un, ¿no? Como el bullarengue. Bueno, e esa pouca foi... Dime. Nada, es que xa o decía Siniestro Total naquela canción de fai moitos anos que era menea al bullarengue, pois eso. Por certo que actuaba non hai moito tempo, se foi a semana pasada ou anterior, que dicíamos que viña a outro o alter ego de Siniestro Total, que viña a comarca, sí. Non? E imagino que ese tipo de concertos a moita xente son eses concertos que, bueno, que te traen unha parte da tua vida case, non? Por decirlo así. Sí, home, claro que sí. Bueno, se está convertindo nunha tradición porque ahora o alter ego que dis de Siniestro Total, que é Hey Hematoma, bueno, Miguel Costas, Javier Soto e Alberto Torrado, o sea, bueno, digamos que unha das alineacións titulares de Siniestro Total, excepto Julián Hernández, que bueno, non sei, fai un tempiño que non sei exactamente como estará, pero bueno, que de salud non andaba moi católico e bueno, pois ese é un dos motivos polos que finiquitou, polo menos de maneira indefinida, pode que non definitiva, pois a historia de Siniestro Total. De todos modos, bueno, a súa relación con Miguel Costas non é... Bueno, non existe dende fai moitos anos, se separaron foi unha pena, pero bueno, xa fai pois máis de 25 anos que separaron os seus camiños. É unha pena, home, porque facían un dúo excelente e bueno, sempre me pareceu bastante mellor compositor Costas que Julián, non? Pero bueno, Julián mantuvo aí a chama durante moitos anos tocando eses clásicos, el se cambiou da batería á guitarra e a voz principal e bueno, pois conseguiu os maiores éxitos de Siniestro Total, non? Que tamén é un mérito. Así que bueno, estaría o Gallá, pero bueno, xa fixeron concerto de despedida, todas esas cousas, pero que bueno, que xa se sabe que o que pasa cos concertos de despedida. Hai quen leva 15 anos ou 20 despedíndose. O sea, efectivamente. Que a mí me parece ben, porque, a ver, igual ti... Pero eso, mira, igual digo unha tontería, pero pensadea. Unha banda, pois que eso, gira de despedida, vale. Pero ao cabo de 2 anos se encontran ben de saúde, melloran, ou arreglan as súas diferencias, por que non facemos outra xira? Que aparte, pois, se ganamos uns cartiños, pois mellor que mellor, non? Bueno, a outro nivel máis pequeniño, é como cando ti estás por aí tomando cañas ou copas nos bares, dis, me vou para a casa, pero non te vas nunca. Esa idea de chegar ás 10 da noite, pero acabas chegando ás 8 da mañá. A penúltima, non? A penúltima. Claro. Non quería salir e me lié. Só iba por pan. E bueno, xa sabe o que pasou. Claro. Pois isto, vamos a extrapolalo un pouco ao nivel banda de rock, non? Que, bueno, pois, polo que sexa, tamén, outro exemplo máis cercano tamén, o mesmo.
despois dunha noite de farra ti dis ao día seguinte non volvo a salir máis, xa está ben, non podo máis, a semana seguinte estás repetindo e facendo igual hasta peor. Eu non, que Bueno, xa hai tempo que non saio da casa, estou nunha bueno, furna metido, pero todos pasamos por esas etapas. Entón as bandas pois tamén pensan que vai ser a última por lo que sexa, por unha serie de motivos, pois de saúde ou persoais, ou familiares, o que sexa. Pero despois pois se solucionan as cousas e siguen, e eu encantado, vamos. Estaríamos encantados de que Sinestro Total lle pasase eso, evidentemente. Sí, claro que sí. Mientras tanto, pues hai que conformarse con Hematoma, que é un sucedáneo que bueno, que está ben tamén. O que pasa é que non poden chamarse Siniestro Total por motivos legais. Entón, pois, se está convertindo nunha tradición que a finales de ano estén no Mardi Gras, que o enchen xa con bastante antelación, e bueno, pois levan 2 anos seguidos desde que comenzou o proxecto. Tampouco é que atúen moito, o resto do ano Miguel Costas sigue coa súa banda, e bueno, pois Hei Hematoma van aparecendo un pouquiño aquí e ali, e facendo disfrutar con esas cancións de toda a vida, non? Que forman parte sobre todo pois do acervo popular galego, non? Efectivamente, iba a decir, porque prácticamente, oye, que es casi patrimonio cultural, ben de interese cultural, Sí. diría eu, non? Sí, no, pero bueno, en cidades como Barcelona, por exemplo, Siniestro Total, incluso a día de hoxe, enchen unha Razmataz, que é unha sala para máis de 2.000 personas, ou en Madrid unha Riviera, ou incluso algún sitio un poquiño máis grande de 2.000, 3.000 persoas. Bueno, que teñen éxito, igual que os Suaves no seu día, que pensábamos que fora de Galicia non se comían unha rosca, estábamos equivocados, porque sí se a comían, sí tamén eran capaces de encher ese mismo tipo de recintos, non? O sea que, pues bueno, galegos polo mundo. Unha pena que xa non podemos disfrutar nin dos Suaves, nin de Siniestro Total, pero bueno, outros virán, non neste caso que vos os farán, porque superar eses dous vai ser, non vou decir imposible, o gallá que non, pero que surxan unhas bandas de rock que galegas 100%, que enarbolen a bandeira galega, ademais, sin necesidade de cantar en galego, por toda España, non? Incluso por Londres, como Suaves, que tamén tiveron éxito ali, cando foron de xira por Inglaterra. Londres é algunha cidade máis. Eu creo que vai ser complicado. Por lo menos no ámbito do rock. Non estou falando de outras músicas, pois como poden ser as tanxugueiras, ou non sei, ou ortigas, ou como se queiran chamar. Non o sei, aí non me vou meter neses procelosos ámbitos. Agora tamén está tendo moito éxito por toda España Carlos Ares, bueno, un artista coruñés, que, bueno, non é da miña corda, do meu palo, pero que sí que merece todos os respetos, por suposto. Pero vamos, bandas de rock vai ser complicado que se repita ese éxito de Siniestro ou de Los Suaves, non? Pero bueno, en fin, Bueno, hai moitas, foi bonito mientras durou. Efectivamente, e además temos tamén pois infinidade de grabacións deles, que do que se trata de recuperalas. Bueno, imos a ver o futuro máis inmediato. Que perspectivas temos esta fin de semana de botarnos un bo concerto? Ou non hai moitas? Decías que non moitas, non? Bueno, non, temos un que bueno, que xa de sobras, porque para min é dos máis esperados dos últimos meses. Eu afronto con moitas ganas, ademais porque xa vin a banda, bueno, fai bastantes anos, pues creo que no 2007, 2008, o sea, fai casi 20 anos, e bueno, gustaronme moito, os vira no Azkena Rock Festival, e ademais foron daquela, ahora digo que banda, daquela, digamos que sentaran un pequeno precedente, porque, claro, é un festival, todos os horarios van moi medidos, e non ninguna banda, por moito que demandara ao público, non facía bises.
Entón, esta banda saltouse as normas á torera, aínda que lles cortaron o sonido, eles se enfadaron, pediron que lles volveran a encender o equipo, que eles querían tocar unha canción ou dúas máis, e bueno, despois de discutir ali un pouco coa organización en vivo e en directo, conseguiron que lles restableceran o sonido, tocaron non dúas, tres, se non queres caldo toma dúas tazas, e o público pois contentísimo e extasiado, non? Pois esa banda, coñecida por todos, chega a Galicia, atención, o próximo mércores, día 4, por eso falamos casi dentro dunha semana, pero como non teremos programa musical ata o próximo xoves, entra dentro desta semana. Da nosa xurisdicción, non? Da xurisdicción de hoxe. Así xa podedes ir facendo os vosos plans, porque chegan á Sala Capitol de Santiago, por primeira vez a Galicia, Los Lobos. Caramba! Como rezaba o título do seu primeiro disco, unha banda del este de Los Ángeles. Además, así en español, non? Sí, que ademais, ese foi o seu primeiro título do seu primeiro disco, prácticamente autoeditado, un disco complicado de encontrar a día de hoxe, cerraron un pouco o círculo co seu último traballo hasta a fecha, xa data do 2019, que se chama Native Songs, que é un disco de versións, do 2021, perdón. É un disco de versións de bandas, precisamente veciñas deles, de bandas de Los Ángeles, non? Pero non as típicas, bandas amigas da súa corda, pois como os Blasters, X, non confundir co que era Twitter, non, existe unha banda que se chama simplemente X, é unha banda, máis, xa digo, lexendaria do punk de rock angelino, liderada por John Doe, o sea, Juan Nadie, Juan Nadie, que é o cantante da banda X. Sí, anonimato total. Son así de simpáticos. Bueno, Xen Cervenka, a guitarrista, non? Bueno, o batería DJ Bone Breaker, o sea, quebranta huesos. Os nomes son para estudialos, Verdad, sí, pero son cool tamén, son cool, que se di agora, non? Iso. Bueno, pois os Lobos chegan aí prácticamente coa súa formación original, e que están casi celebrando o seu 50 aniversario, porque ese primeiro disco é de 1977, e bueno, siguen aí pois os latinos, David Hidalgo, César Rosas, Conrado Lozano, Luis Pérez, o dixen ben, xunto con Steve Berling, xa máis norteamericano de pro, que se incorporou precisamente, foi o produtor, e logo xa se incorporou á banda como músico, como saxofonista principalmente, teclista, guitarrista, bueno, despois do seu primeiro disco, digamos, oficial, que se chama And a Time to Dance, que contén a canción Anselma, por exemplo, que non poderon empezar máis ao grande, non? Porque con esa canción precisamente xa ganaron o seu primeiro Grammy. Logo chegaría o éxito de La Bamba, a versión de La Bamba, mundialmente conocida, que foron elexidos pues, para facer esa versión, porque eles neste primeiro EP que comento, A Time to Dance, onde está Anselma, xa facían tamén unha versión do difunto Richie Valens, non? Come on, let's go, que tamén se incluiría logo na banda sonora de La Bamba. E cando Hollywood dou luz verde a ese biopic de Richie Valens, non? Que morreu, pois, o que se considera o día que a música morreu, aquel fatídico 3 de febreiro, mira, estáse a punto de cumplir. A piquiños, a piques, sí. Sí, de 1958, no que nun accidente de helicóptero morreron pois Richie Valens, Buddy Holly e The Big Bopper. Eu quero dicir, Fernando, que todo isto que me estás a dicir non o estás a ler.
Non, claro que non. O melómano, a melómana que nos escoita, que saiba que, bueno, e cando falamos de cine igual, Fernando San Pedro todo está dicindo sin guión, é dicir, é unha enciclopedia Bueno, camiñante, portátil, porque se leva a todos os sitios, e se lle faz unha pregunta sí, ahora desas de matrícula do norte, a resposta sin mirar, ademais non... bueno, a veces xa saben os nosos ointes que teño que recurrir aí a base de datos que Bueno, home, física que testi aí. bueno, que temos Pero todos, que temos todos. Eu estou, sí, efectivamente, falo de memoria, non? Sí. Pero bueno, ainda non acabei a historia, ainda hai máis curiosidades. Sí, no, por eso, pero eu quero dicilo e quero poñelo en valor, que a xente se pensa que a xente que fala aquí en Radio Culleredo son xente excepcional. Eu digo de verdade, non te debo cartos, que non é para gañar, para facerte a pelota. Bueno, pues poñan vostedes en valor esta persoa que están a escoitar, unha auténtica enciclopedia musical. Sí, señor. Bueno, te deixo que sigas, te deixo que sigas. Eso é importante, que transmitir o coñecemento non serve de nada se non se comparte. Evidentemente. Bueno, díjole, pues, Richie Valens, que palmaban, con perdón, nun accidente, triste accidente de aviación. Sí, se considera o día que a música morreu, esa precisamente é unha frase doutra mítica canción que todo o mundo coñece, bueno, para min tamén ademais unha das grandes cancións de sempre, non? Que se chama American Pie, Don McLean, o maior éxito de Don McLean, que é do 73, Bye Bye Miss American Pie, non? Sí. Aí está a frase de The Day That Music Died. Bueno, unha letra larguísima, pero moi interesante, que se tedes oportunidade de escoitala ou leela, pois ten multitud de referencias, non? Empezando por estes tres artistas, seguido por Marilyn Monroe, por exemplo, non? A que tamén va dedicada a esa American Pie, que tamén yo chamaban a Marilyn Monroe. Nada que ver coas películas, as comedietas sí. dos primeiros 2000, que esas son outra cousa. Outra historia, sí, que non ten nada que ver. É mellor deixala aparte en este momento. Bueno, pues los lobos, todo isto viña a conto porque por esta primeira visita dos lobos a Galiza, o próximo mércores, xa digo, día 4 na Sala Capitol, aí pues interpretarán todos os seus clásicos, e vai ser pues unha velada divertida, con cancións pois que tamén forman parte do imaginario popular, non? Moitas delas. Como o fin de semana, que podemos facer? Bueno, pois podemos aproveitar para ler algún libro, ver algunha película, ou tamén, que tedes ganas de música, pois tamén hai concertos. Mira, por exemplo, acaba de estrearse precisamente en Netflix. Bueno, eu tiña ganas de verlo, o que pasa que ao final xa podo decir que me decepcionou. Se estrenou recentemente a película concerto M, que recolle un concerto da xira pasada, do ano pasado, de Depeche Mode en Cidade de México, precisamente. Bueno, eu nunca vin a Depeche Mode en directo, era unha banda, non é unha das miñas bandas favoritas, ni moito menos, pero bueno, é unha banda que sempre respetei, non? A pesar de que nos 80 lle faltaron, eles mismos, que eran xóvenes e osados, lle faltaron moito respeto ao rock and roll, dicindo que nunca usarían guitarras nas súas cancións. Bueno, logo chegou o ano 91, gravaron I Feel You, en aquel disco que creo que se chamaba Songs of Love and Hate. Bueno, aí sí había guitarras, e a día de hoxe, pois evidentemente Martin Gore toca teclados e guitarra, levan outro guitarrista, baixista tamén de soporte nas súas actuacións en directo. Bueno, pois donde dice digo, rectificar de sabios, non? Un pecado de xuventude, un pecado de mocidade. Exacto. Bueno, pois era unha banda que tiña curiosidade por ver como se desenvolvía en directo, e a día de hoxe, pues, bueno, xa fai anos, non? Valoro moitos dos seus hit singles, foron unha verdadeira, aínda que os discos enteiros igual non me acaben de convencer, pero en cada un deles hai dúas ou tres cancións, foran singles ou non, moi aproveitables, pero as que non o foron con potencial para ser verdadeiros hits, non? Eso, bueno, pois non está ao alcance de calquera. Así que o maior dos respetos para Depeche Mode, e por eso tiña a curiosidade de ver
como se desenvolverían en directo a día de hoxe. E debo decir que me decepcionaron profundamente. Isto, además, que é un concerto grabado, unha película concerto que queda para a posteridade, non? Grabada con todo o luxo de detalles, multicámara, remezclado o sonido, que sí, que soa espectacular, pero a banda, bueno, son 4 músicos nada máis en directo, vale, quizá fan gala dunha especie de minimalismo instrumental que non o tiña eu asociado a Depeche Mode. Debo decir que me esperaba algo máis grandilocuente, pero xa non só eso, é que a súa imaxen principal, pois, o cantante, o frontman, Dave Gahan, o vi en moi mala forma, tanto física como vocal, e bueno, pois o resto da banda, quitando a Martin Gore, que fai o que pode, outro membro original, bueno, o batería non me convenceu tampouco, non digo que sea malo, nin moito menos, pero non, a súa forma de tocar non me encaixa con Depeche Mode. E mira que leva 30 anos, ou casi, na banda, pero non sei, non o vin apropiado. Os ritmos que lle mete, os breaks, non lle pegan a Depeche Mode, non lle pegan. É unha percepción miña, quizá, que non ten por que ser compartida por ninguén, pero bueno, en líneas xerais, pois faise todo moi previsible, moi aburrido, e o que se supón que era un show de estadio, non? Como dunha banda que move masas, como Depeche Mode, porque además era no Estadio Azteca, un dos estadios de fútbol máis grandes do mundo, por non decilo que máis. A decepción foi gorda. Os seus fans, por suposto, que si algún nos está escoitando dirá, este tío está loco, non sabe o que di, é un ignorante. Bueno, a miña opinión, simplemente, xa digo, primeiro decepcionado son eu. Así que, bueno, si algunha vez recalan por Galicia, que saiban que non van contar coa miña espada. Bueno, pues, pero de todos modos, como decimos sempre, e aproveitando que esta fin de semana pues non hai moitos concertos, non moitas oportunidades de música en vivo aquí na comarca, pois é momento para o mellor para recuperar ese concerto ou outros anteriores, que o mellor estaban en mellor forma, os Depeche, non? Sí, pode ser agora buceando un poquillo por YouTube, pois igual xa encontramos cousas mellores, seguramente. Efectivamente. Bueno, que recomendación nos faz para esta semana? Para como música de cabeceira, por decirlo así. Home, pois nada mellor que acabar con a canción da que falábamos antes, que o primeiro hit de Los Lobos, antes da Bamba, unha canción que xa lles reportou un Grammy nese primeiro EP, que eu espero me firmen os componentes dos Lobos o próximo día, 4 na Capitol de Santiago, Anselma, ademais con todos os músicos que a gravaron, non? Unha pena que non poida vir tamén o coproductor do disco, que é o gran Thibon Barnett, pero bueno, co resto me conformarei con que me boten un garabato no vinilo, me irei máis contento con as Pascuas. Bueno, pois con esta Anselma o deixamos por hoxe, ata a semana que ven. Ata a semana que ven. Gracias, Fernando. A vos.